Os pescadores e mariscadores da comarca votaron este sábado seus representantes nas confrarías locais. Algúns actuais patróns maiores confirman o seu liderado, como o caso de José Antonio Pérez en Ribeira. As urnas encheron as confrarías de pescadores de toda Galicia na primeira parte das eleccións para a renovación dos órganos reitores dos pósitos. O sábado foi unha xornada intensa que transcorreu con normalidade e na que a participación foi moi elevada. Unha valoración en general, polo que eu teño entendido, polo que sei, estuvemos casi hasta as 11 da noite despois valorando todas as cofradías, e marchou todo perfectamente, todo moi tranquiliño. Demos exemplo como é a pura democracia que hai nas cofradías, un exemplo de que a xente vai a elegir os seus representantes o que queren que o representen a pesca. Non? Entón, a xente moveuse bastante para votar. Nós pensamos, ou valoramos ao principio, antes de fazer o recuento, que serían sobre un 65%, pero habría sobre un 85% dos afiliados que votaron. Sí, na maioría das que eu sepa, na maioría das cofradías que eu si tuve unha ocasión de falar con eles, houve unha bastante participación. Estamos lá na de Muros Noia, na cofradía de Noia, outras xa casi non se celebraron porque xa había un candidato solo. Este foi o caso de Porto do Son e Rianxo, polo que non se agardan movementos no opósito. En Ribeira, o actual patrón maior, José Antonio Pérez, que tamén preside a Federación Galega de Confrarías, ten todas as papeletas para continuar o fronte da confraría local. Esperado nunca se espera hasta que acaban ese o reencuentro, non? A verdade que sí, que moi contento, porque por lo menos eu moi contento porque o teu pueblo, non? A tua confraría, pois que sepan valorar un pouco o traballo que levamos todo o equipo feito durante estes 4 anos, quedou reflejado nas urnas, non? A maioría absoluta. Tá. Nas confrarías da comarca, todos os resultados foron os agardados para os actuais patróns maiores. Eu, pelo que falei cos aqueles, están dentro da Xunta General e pode ser elegible calquera, non? En outras, en algunha confraría xa que temos aquí, por exemplo, en Palmeira, en Rianxo, como solamente había unha candidatura, pois xa son van máis fijos, non? Pero, bueno, por aquí sorpresas parece que de momento que non vemos. En outras cofradías, aparte de Pontevedra, eso estamos recalcando, e máis ou menos hai cambios, en outras non, pero máis ou menos casi non seguimos na continuidade. Santiago Cruz confirmou o seu liderado en Noia ao conseguir facerse cos 12 postos da Xunta Xeral. En Muros tamén están case definidos os postos e Daniel Formoso alongará a súa etapa ao fronte do opósito. A lista de Isaac Gaciño en Portosín tamén foi a máis votada, situación similar a que se deu na Pobra, liderada por Enrique Maceiras. Sen embargo, en Aguiño, Cabo de Cruz e Palmeira, as cousas están aínda no aire. Todo isto resolverase o vindeiro día 15. Cando nos reunimos para elegir o que é a Xunta General, o que se van a ser os órganos do goberno, non? Tanto vice patrón maior primeiro, como patrón maior, e todos. Despois temos a... Hai que elegir tamén a organización para os que van a estar na agrupación de recursos específicos. E, en fin, e ao fin e ao cabo xa, aí acabase. Despois empezaremos cas federacións provinciales, non? E por último, escollerase o dirixente da Federación Galega de Confrarías.